Hola, señoras, señores, son as 6:20 da tarde. Como todas as tardes estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como todas as tardes estamos no Voltas co Prato. Se ainda non nos seguiden nas redes sociais, atentos só que ven, atentas, porque hoxe temos moito material, Van pasar moitísimas cousas, porque sabedes que en @Voltas co Prato temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano, tamén hoxe luns, receitas que fan dúas persoas que hoxe veñen graciosas. Que pasen, por favor. Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. E digo eu que veñen graciosos porque levan, dende que cheguei aquí, meténdose conmigo. No. No, Non é certo. Todo hai que dicilo que sí. No. É así, por que non? Non é real. Como que non é real? Tamén me metín con Xulio. Non se meteu conmigo. Vamos parar de rifar uns cos outros, porque, atención Galicia, dende, vou dicir o xa, cando diga xa, vai estar eso preparado, vale? O qué? Esa é a cousa. Claro, para que non lo Esa é a dixemos? cousa. Para que non lo dixeron nada. Ti sigue mo rollo. Vale. Sigue mo rollo. Vale. Ajá. Señoras e señores, Ajá. Sí. cando eu diga xa, Sí. nas nosas redes sociais vai haber un super sorteo do Craega con máis de 17 conservas. Moi ben. Moitos cartos, pero teño que dicir xa. Queredelo dicir os tres xuntos? Veña. Veña, va. 1, 2, 3, xa! Agora xa está, Xa está. Temos o cronómetro, onde está Xa o podedes entrar nas nosas redes sociais, está o sorteo activo, por favor, participade. Concursade, Aparece aí todo o que tedes que facer. Un sorteo moi interesante e que vale moita pasta. Home. Moita pasta, Hombre. porque son conservas Conservas boas. molan moito, ademais. Queres atún? Temos atún. Queres sardiñas? Temos sardiñas. Queres xarda? Temos xarda. E mexillón? Tamén temos mexillón. Madre E berberecho? E berberecho? Mira, berberecho sí que non o sei, a verdade. Pero bueno, temos fumé tamén. Fumé, pero que fumé? Eu que sei. Fumé Xulio. de algas. Bueno, de todo temos. Temos Moi de ben. todo, así que por favor, Riquísimo. participade no noso sorteo en @Voltas co Prato, porque podedes gañar un lote maravilloso. A ver, veña, que queredes cociñar? O que diga, señor. O que diga, señor. Bueno, xa o sei, pero non vos apetece nada. Home. Pois a mí sí que me apetece algo. Queixo. Home, ti que iso claro. raro. A ver que nos trae Blanca queixívoro. de Cabo de Cruz en Boiro. Ola, chamome Blanca, veño de Cabo de Cruz, Boiro, e gústame moito, moito o queixiño do país con mel. Así, en cachiños no plato, encántame. Fajo lasaña, fajo pizza, con queixo, claro, e fajo postres, pero eso con queixo crema. E gustaríame que me enseñaran así co queixo do país o que se fai. A ver se Julio e Begoña fan algo rico, que sempre fan, que eu vexo sempre. E a ver que gana. Un biquiño aos meus fillos e ao meu marido. Aí está. Toma. Vamos a dar un aplauso a Blanca de Cabo de Cruz en Boiro, que troixo, vamos, a maravilla absoluta, o culmen, a cúspide dos alimentos de Galicia e do estranxeiro. Hoxe imos cociñar con queixo. Xulio Mato, que vas facer? Bueno, pois mira, eu vou coller estes dos moletiños, vou nos valeirar e vou facer unha cremiña de queixos galegos de tres diferentes, un Arzuolloa, un Tetilla e un San Simón. E vou nos rencher e despois vou facer co de dentro e un poquinho máis de pan que teño aquí, un pan de allo pa untar ali. Vas coller un bolo de pan, unha bola, Dúas valo bolas. baleirar, dúas bolas, Duas sí, voy a quitarlo de dentro. Póñeme nervioso. Voy a quitarlo de dentro. Baleirar e botarlle queixo. E botar queixo para dentro. Varios queixos, tres en concreto. Arzúa, é que non estiveche atento, Tetilla e San Simón. Isto vai estar rico, non, riquísimo. Super rico. Vai estar Receta gañadora. Super Ou rico. non. O segundo Non quedou. necesitas moito máis, polo menos, para gañarme a min o corazón. Bueno, a ti xa te teño ganado. Xa me ter gañado. Bueno, Blanca pedía ideas, Xulio trae unha ideaza e Begoña, a ver que é o que trae. A mellor Eu traigo unha cociñeira mellor. de Galicia. Que? Traigo a mellor, porque vou facer a masa do pan. Vou facer unha pizza de 4 queixos, riquísima, rápida, sinxela, e vas a flipar, porque ten unha Como a que salsiña de fai tomate Blanca. seca que está espectacular. Bueno, E por vouche dar varios trucos para que che quede crocante e así melosiña por arriba. Gustache así ou non? Sí, pero escoita, pero darnos dar os trucos a min. Bueno, a ti da igual. Voulle dar a xente. ti te Voulle dan dar a con xente os trucos. Vale A ti da intentar, igual. ¿no? Vale intentar. Sí. Bueno, pois, señoras e señores, cociñamos con queixo na Voltas co Prato, marchamos con Begoña Vázquez. Veña, imos alá. A ver, Begoña Vázquez vai facer a masa, antes que nada, non? Sí. Da pizza. Non como a Julio, que comprou que pan. comprou, claro. Se sei, fago yo unha casa e traigo yo. A ti gusta che facer a masa, sempre A mí fas encanta masa. amasar. Igual que te Facerme- gusta facer a pasta tamén, non? É que a masa merece a pena. Claro, e a pasta tamén. Vale, vale, vale. E mira, gastas menos, queda máis rica e rende o doble. Moi ben, moi ben. Entonces, E se o de continuamos a Begoña, facer.
non é coña. Pódelo dicir con un pouco máis de Os dio entusiasmo. todo, ela. Sí, se o di Begoña non é coña. Ingredientes desta masa, por favor, Begoña. Poñei, mira, para 1 kilo de fariña, Ajá. 600 Está aí, debaixo, para a Vamos- xente que pode apuntar. Sí, mira, pode ler tú nos prints. 1 kilo de fariña, 600 gramos de agua, 50 ml de aceite virxe extra, 10 gramos de azúcar, 15 gramos de sal e 8 de lévedo. Sí. Moi ben. Estou empezando por desfacer o lévedo Ajá. na auguiña. Xa che teño enseñado máis veces, Moi, sí. unha auguiña que este do tempo. Correcto, Vale? correcto. Esta masa xa lle din a teu sogro. É que lle deches ao meu sogro. Sí, sí. Pois saíulle ben, E agora estás aficionando a facer pan tamén? Home, claro, porque Entre as masas, os pans, está top. É unha sí, sí. maravilla. Sí, sí. Noutra vida fui panadeiro, di el. Sí. Di que non- Pois, é verdad. E ti que fuche noutra vida? Eu noutra vida fui un Ti estás ca primeira, non? Un perezoso fijo. Estás ca primeira aínda. Fui un perezoso, eso seguro. Os koalas durmen 23 horas, non digo nada. Sí, sí. Os perezosos, non sabes que lle sal musgo aquí? De Sí. tanto estar... Sí, Claro. do tempo que están nas árbores, pois eu igual. Oxalá. Bueno, xente da casa, cociñamos con queixo e facemos moletes, facemos pizzas, as dúas van levar queixo, tanto a receita de Xulio Mato como a de Begoña Vázquez, e vos podedes chamar ao 664-483419, ese é o teléfono da Voltas co Prato, podedes marcarte que ter xa agardado, por qué? Porque aí hai sorteo, non, o sorteo está no Instagram, @voltascoprato, pero aí damos 100 euriños. 50 euros dunha vez e 50 doutra, así que moi atentos ao número do Voltas co Prato e moi atentos ao programa, porque van pasar cousiñas, verdad? Non dixeches nada na televisión dos queixos. Correcto. Na televisión máis queixeira Máis de todas. queixeira de todas. Sí. Mira, vamos facer a masiña. Vale? Os queixos e das masas. Levaba un poquinho de azúcar, a masa de pizza sempre leva un poquinho de azúcar, e agora vou engadir un chisquiño de sal. Sal gordo, estás botando. Sí, a min gusta o sal gordo. Sí. Sí, prefiro salar con sal gordo que con sal fino. Con sal fino, de feito, non sei salar moi ben. Pero, por que non lle tes tomado a medida? Claro. Tes un punto débil, Begoña. No, non teño un punto débil. Traballei nun restaurante e o meu xefe dixo, vamos traer as salinas todas. Porque tiño o almacén cheos diferentes sales. Sí. Claro, para probar, porque cerrara un... Eso morreu o fabricante. Sí. E tuven que probar o sal todo que había en España, pocas. Mira, que che pasa? Cando leva tanta auga parece como que é máis complicado. Que é non? máis A complicado. masada. Sí, pero no, mira, súper sinxela, isto nada. Bótalle un Dánselle pouco unhas máis de voltiñas, Sí. hora e media de descanso, e cando duplique a súa... o seu tamaño, Sí, sí. temos a masa lista. Entón, empezamos ca maxia televisiva e maxia nas casas tamén. Sí. Vai estar hora e media así agardando, non? Agardando, a temperatura sí, ambiente. a temperatura ambiente, Moi sempre. ben, ata que suba. Cando duplica o seu tamaño, cando sexa enorme, Sí. ese bolo, Podémola vai deixar... ser a masa da pizza. Podémola facer, por exemplo, xa a noite, e deixala para mañá por a mañá, se queremos comer a mediodía recién feita, o que facemos é sacala da nevera. Deixámola en nevera toda a noite, e ao día seguinte volvémola a amasar un pouquiño. Cando teño así a temperatura ambiente, xa che vai estar lista a É masa. dicir, se a metes na nevera, sí que tens que deixar todo ano. Sí, incluso podela conxelar, se queres far 10 kilos e congélalos. Bueno, a ver, Tes pizza para uns cuantos meses. 10 kilos tampouco serán necesarios, ou? Lista. Digo eu. No, ou sí. Vamos a deixar, ten que repousar esta masiña, fixadevos que rápido, levouche nada facelo. Nada. Nada. 5 Pois ten que minutos. repousar 1 hora e media, recordade na casa, temperatura ambiente, e imos con Xuli. Cuando voy al campo, pan y queso. Si voy al trabajo. Xulio Matón, a semana pasada tivo algún que outro, bueno, digamos que... Casi todos. Sí, casi todos os días dedicouse a perder. Pero Benres foi un gran día, porque o Benres volviches a gañar. Sí. Sí. E viñeche ben, Pero non? pensei que perdía tamén, Que tal levaches a fin de semana despois dunha vitoria aí final? Pois como se perdera. Como se perdera, ben igual. Ben. A ver, Eu que tes son- aquí? Que Eu tes sempre como te digo que son un gran perdedor. É certo. Mira, aquí teño Mellor un perdedor recetiño. que Begoña eres, eso é Sí, verdad. claro. Eso é verdad, sí, sí. Begoña non quere perder, vamos, nin Nin as chapas, autobús. No, nin as chapas. Bueno, mira. Tes como un sofritiño, Un non? poquinho de allo, un poquinho de cebola e un poquinho de allo porro, vale? Sí, bueno, Pocheino, eso leva tamén... pocheino, e unha vez que tiña pochado, botei agora un poquinho de tociño entrefebrado picadiño. Ah, Vale, entón, con isto xa teño a base do meu refrito e agora vou a apagarlo. claro. Vale. Podemos confirmar que o punto a maiores que leva o teu molete é ese touciño entrefebrado? No, é un punto máis, xunto con estes outros 3 puntos. Punto a maiores, dixen, claro. Sí, o punto a maiores, aparte dos Claro. 3 puntos que teño cos queixos. Pero sabes que sempre que lle botas touciño tes máis posibilidades de gañar. Bueno, ou non. Pero ya fai 4 queixos estupendos tamén, Eso para ti son bolas ou moletes? Estes son moletiños de uns 500 gramos. Son moletiños. Moletiños.
Como son pequeniños vou facer dous, pero non Vale, chega vale, nada. vale. Mira, ahora con Boletiños de cuidado 500 voulle quitar 200 gramos. o miolo de dentro, vale? Vale, que despois vas a aproveitar, non? Que Para facer o pan de allo. aproveitar sin machacalo moito. Esa é a boa idea do pan de Eso, allo, Hombre, eso é unha ideaza. Sí, a mí Ese gustoume é moito. outro punto máis, Sí, ves? é verdade. Le sacámoslo É así, verdade. este xa estaría. Ahora, Mira, collemos, vouche abrir un para que vexe. Poñemos o coitelo así a uns 45 graus, Sí, sí. vale? Entón, le vamos girando. Vale, moi ben, moi ben. Esta receita está guai porque sí que é un pouco original, sobre todo. Isto sirve para un pan bello, Claro. vale? Porque despois meteralo no forno ou non? No, eu non vou meter Lo no vas forno meter? porque este é un pan do día, pero se fora un pan bello, metémoslo un poquinho no forno Aí e está. quedanos crocante por fora, xa está. Vale. Digo que é unha receita original porque nos pedía ideas originales a nosa convidada. Claro. Blanca, só comía o queixo con mel. Dicía que lle gustaba moito o queixo Buah, con mel. e a quen non? E a quen non, e a quen E a non. quen Bueno, non. pois a ver que lle parecen as receitas. Imos chamar, pido un fortísimo aplauso para Blanca de Cabo de Cruz. Un aplauso para ela. Hola, Blanca, que tal? Como estás? Arrímate aquí con nós. Como Hola, Blanca, estás? benvida. Estou ben. Así que és queixeira como a min, non? Ai, a mí gustame moito o queso, sí. Pero gustache moitos tipos de queixo? Hai algún que non che guste? A ver, gustame o que é daqui, O do así. país, non? Suaviño, Sí. jugosiño. Sí, sí. Non me Pero- gusta os queixos secos. Os secos non che gustan, por No, exemplo? O pan con no. queixo, Blanca. Oh, Ah, non. O pan, pero dese que é Claro, así, suaviño. sí, Este sí. unha comparación come o meu fillo, teño sempre na casa, pero, Bueno, pues hoxe vamos pero a facer mí non con me dous, vai, ó. moi Ah, fuerte. que non che gusta o San Simón a ti? No. Pois non lle voto. No, voulle votar. Vale, Voulle votar votarei porque vai igual, un home, toque, vai un toque moi non moi podes bo. desperdiciar o que tes aí relado. Que vou usar. Ese é caro, Ese é caro, ese é caro. Caro, tens que te- caro é todo, Blanca. Sí, sí, tamén é Caro Ah, é eu xo todo. sei. Tamén é verdade. Esa verei no eu. Bueno, Blanca, entón, Bueno, vai che eso contar, Xulio, que ten unha receita moi especial, pedías Mira, algo novo? Conta, eso é. Xulio. Mira, eu collín dous moletiños e o que fixen foi abrilo e baleiralo, vale? Sí. Mira, as tapas, Os teñas aquí miolos que e todo. xa as cortei. Vou facer un pan de allo para mollar neste queixo, vale? Aquí teño allo, tociño entrefebrado, allo porro e cebola, vale? E con isto vou facer unha cremiña, un rostridinho, para facer unha cremiña enriba desto e vou botar un pouco de cada queixo. Ah. Entón vai quedar moi cremosinho e moi Ten que todo, estar, ten que claro, estar boxa. Basicamente, vai encher o molete de de queixo. queixo. Sí, E despois, que- con o pouco pan, imos mollar nel. Claro. Facemos así. Que che parece? Parece ben, non? Parece, pero... Sí. Ten que fartar moito eso. Eso vai fartar, pero xo sabía que se che gusta o queixo, sabía eu que che iba a gustar este. Vente que vamos con Begoña, veña. Arrímate aquí, a Hola, ver. Begoña. Begoña. Begoña Vázquez, Begoña Vázquez, a nosa querida Ahora amiga cantas. Begoña. Sí. Veña, contalle que vas facer Bueno, ti. mira, fixe unha masa. Pon a masa, pon a pizza, moi sinxela de facer, é moi rápida, mira. Sí, eu tamén Ahora a leva fago. Tamén a fago eu. unha hora e media, mira, que sinxeliña quedou. Sí, sí, sí. Ahora está super Tamén se che subidinha. pejaba moito as mans. Sí, pero xa está, mira. Ahora xa Ai, non se sí. peja. Xa non se pega, Sí. xa fermentou, xa está lista. Moi ben. Vale, e vamos a amasar con un poquinho de aceite, a masa. E un pouquiño de pan relado, para que se nos levante moi ben da parte de abaixo e faga así ese crocante da parte de abaixo. Vamos a facer ahora unha salsiña. Entonces, teño un poquinho de allo, un poquinho de aceite, vamos a botarlle o tomate triturado. E pois teño aquí tomate seco, Tomate seco vai dar un sabor, Begoña. que dalle un sabor tremendo. Eu hai. No súper. Es un súper, Cualquier súper. tomate seco, sí. Isto é un trucazo, Sí, sí. Queda un potencia de sabor terrible. Pícalo ben, bótalo aí, verdad? Sí, sí, sí. Vamos a picar finiño, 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 vamos a botar aí. De feito, están agora secando os tomates desta temporada. Ah, claro, porque saíron agora hai que secar. Sí, están claro, secando claro. agora os tomates, sí, sí. Eu tamén os teño e a mí ainda me están verdes algún. Veis, é Eu que, tamén. non foi bo ano de Este ano tomates. non. Non foi bo ano de tomates. Eu tiño patadas agora, agora maduraron, estamos madurando todos xuntos. A mí Pois non. trae el jus. A ver se é verdad. Trae el jus en vez de andar presumindo tomates, trae. Exacto, Mañá traigo, mañá tráigalle encheche. ele. Aí está. Ti nos tes, Ves, no? teño, pero en Arzúa tampouco se deron moitos este ano. Ah, a mí tampouco. Non se deron moito, non. Mira, vamos alá agora. Pimento sí. Teño Pimento sí yo que tomatiño seco. Teño todo, ya vamos a volver a poñela a ferver a tope. Vale. Ahora vamos a botar un poquinho de azúcar polo tema da acidez do tomate. Xa, xa. Vamos a remexer. Aí. Vale. E un chisquiño de sal. Así, vamos a baixar, que xa empeza. Sí. Además, se non o tomate salta. Sí, ya tú non queres que che manchas camisas. Non quería. Eu é por non manchar a convidada, porque se é por ti... Xa sei que se é por min, vamos. Tirábamos o aceite fervendo, á cara. Sí, home, ala, que exagerado. Que animal é. É Para Julio, Blanca. que animal. Blanca, non sei que opinas das propostas, que che parecen? Pareceme as dúas chulísimas. Sí. Como para chupar os dedos. Vale, pois mira, tasme que dicir unha que levarías tipo a Cabo de Cruz. Así, co que estás vendo ti.
Antes de probar, claro. Sei, o bolletiño ese vai a estar chulo, eh? Ah. O que pasa é que para o A ver se te colesterol gusta. vai mandar carajo. Bueno, pero un día é un día. Un día é un día, Un día o de matar o porco outro. Tamén, tamén, vouche pedir que vayas á zona de sufridores blanca, que te sentes ali despois chamamos, Chamaré a vale? todos e muriños e repartímolo. Vale, despois comes, non te preocupes. Vamos a dar un aplauso a Blanca, de Cabo de Cruz, que está con nós, no Voltas Coprato Televisión de Galicia. Bueno, o queixo é un alimento de primeira necesidade, ou iso penso eu, que son de Arzúa, xa sabedes. Pero, aínda que temos moitísima tradición queixeira, case non cociñamos con el. Curiosamente, os nosos veciños franceses e italianos son moi coñecidos polos seus pratos con queixo, onde é un ingrediente de gran importancia. Imaginade unha pizza sin queixo ou un mundo sin fondue. Sería unha traxedia. E isto ten algunha explicación? Nós buscamos varias. Para empezar, producimos menos queixo que outros países, uns 400 millóns de kilos, que parece moito, pero non é tanto. Así que, seguramente por iso, inventamos menos receitas. Ademais, aquí houve un momento en que se converteu nun produto de certo luxo, así que telo na mesa ou na cociña non era cousa de diario. E por se todo iso fose pouco, aquí sempre gustou moito póñelo para levar, o típico pan con queixo e botarse a andar. E claro, se o comer fora, non acaba na perola. Pido disculpas polo pareado. Hoxe, en cambio, o mundo é outro e cociñar con queixo é unha fantasía ao alcance de todos. Probade, como sempre, as nosas receitas e sede máis felices. Xa nos contaredes que tal en @voltascoprato, onde está dende xa activo ese sorteo, eh? Recordade que temos ese sorteo activo con máis de 17 latas de conserva do Craega. E damos 50 euros, Xulio. Ah, sí? Damos 50 euros. Non, isto non é broma, eh? No, damos no. 50, ademais do sorteo, damos 50 euros. Vai a pregunta. Veña. Estás? Sí. Que tres tipos de queixo utiliza Don Xulio Mato na súa A ver receita? se me acorda. Tetilla, San Simón e Arzúa Ulloa. Outra vez? Tetilla, San Simón e Arzúa Ulloa. 3. 3. Tetilla, San Simón e Arzúa Ulloa. 664 483 419 chamade a Voltas co Prato, 50 euriños en xogo e agora... Ahora como recende. Mira, conto cho que fixen. Aquí botelle unha culler de fariña, vale? Ajá. Porque vamos a facer unha base como un arroz, como para facer unhas croquetas. Pero vai ser unha bechamel moi lixeiriña. Vale? Uns 40 gramos de Sí, fariña porque por xa leva o litro. queixo todo, non? Claro, porque Vai ser o queixo vai nos lixeiro, espesar. Claro, o queixo claro. vai nos espesar. Entón, ahora, mentras se nos fai eso, vouche contar o que teño aquí. Mira, aquí derretín unha pouca manteiga para facer o pan de allo. Ah. Teño allo moi picadiño, un pouquiño de orego e un pouquiño de perexil. Non sei se se ve. Sí, sí. Vale? Vale? eso E quédanos... Entón, con isto que vamos a facer é o seguinte. Mira, estes trozos de pan que eran as tapas, vamos ir pintando. Valos pintar. Vamos pintar. Ai, que rico vai estar iso. Home, claro. E vamos ir poñendo xa nesta tixola. Vale, vale. Píntelo directamente a tixola. Directamente a tixola. Despois pintarémoslo polo outro lado tamén. Entón vai coller todo o sabor do allo, Claro. sin repetir moito. Pero por que lle botaxe aceite se xa leva man? Porque lle botei sin querer ao principio do programa, cañotas. Engañeime. Ah, vale. Pero bueno, o que queremos é que... Como podes comprobar, estou moi atento. Estás superatento, Estou atento ao Porque programa. queres, despois Por non te tanto, enteras de nada, pero... creo que se me debería de subir de curso de cociña. Claro, así como Home, subes ni de baixo. coña. Pero como que non? Si son eu quen vos días cousas que non estades facendo, ou que facedes mal. Quen vos Pois mira, ahora vou pintar este tamén, e xa mira, esa arroz xa está collendo unha estupenda cor dourada, vale? Sí. Está rus. Bueno, de E sempre, ahora o que porque vamos a facer a fariña hai que cociñala un pouco. Eso, hai que Como cociñar un sempre. pouquiño e ahora vamos a ir botando poquinho a pouco leite. Vale? Como sempre, se está fervendo o leite, botámosle todo de vez, senón vamos aos poucos para que nos faga grumos. Vale. Entón, aquí é onde vamos a desfacer os nosos queixos. Ai. E vas de botar moito queixo. Voulle botar, bueno, un pouco bien. Atención, Galicia, porque hoxe estamos tendo, vamos, unha visión do máis alá da comida do ceo. Eu dixen, Cañotas tivo un fin de semana moi duro, vamos a arreglar. Se eu subise ao ceo, chegase ali ás portas a San Pedro, que lle pediría? San Pedro? Correcto. Leva a Arzúa e ponme todos os queixos do mundo diante. E dúas cañas. Tamén. Pero sería maravilloso. Unha bexamel de queixos. Oh, Bueno, pois mira, que rico. xa está pintado como ves polos dous lados, entón agora tan pronto vai adourando, e queda un pouquiño. Darlle a volta. Darlle a volta. Bueno, vamos a deixar aquí a Xulio coa súa bexamel de queixos. Mira, Oh, pam para pam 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 pam. Veña, va. Pam para pam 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 para pam pam pam. Pan, tía, pan, é o que podemos o que. eu sí, eu fago. Eu Non é por ti, é por ti a canción, entendes? Mira, atenção. Atención, Monzao. Atenção, Monzao. Ah, Estirei a masa con un poquinho de aceite, vale? moi ben. Vale, e agora
Xa te dixen outro día que para cocer como se fora un forno de panadeiro necesitamos meter a lata no forno, vale, para que se nos quente, que nos faga suela. Correcto. Entonces a pizza, a mesma historia. Vale. Igual. Entonces agora vamos a botar pan relado, vale, Para que se quede crocante por baixo. Exactamente. E vamos a mover así, pum. Aí vai. Atención ao do pan relado, E que iso agora- é importante para facer a pizza, Quedalle moi guai. Claro, porque despois queda- Exactamente, queda crocantiña. Crocantiña. Así. E agora vamos a estirar así. Vale, e agora... Claro, é o tipo Vamos- das pizzerías perfeito na túa casa. Exacto. É millor, é Millor. evolucionado. Vamos allá. Vamos a botar salsiña de tomate. Hola, que ole moi ben, por certo, claro, co tomate seco. Cheira aí. Hola. No, ole moi ben. Era moi gracioso. Era moi gracioso. Tú xe comín un payaso de mañá. Mira, Está pletórica hoxe. aí vai, mira, que pintaza de tomate. Sí, sí. Enriquecelo muitísimo co tomate seco. Se non temos tomate seco, pois un pouquiño tamén de tomate concentrado. Isto que que lle queda moi guai. está fervendo. Apaga aí. Xa estou eu para arreglar as cousas. Mira, Joder, agora vamos a engadir. Moi ben, tope cantos hoxe, queixos botas, que é importante 4 saber queixos tamén. neste caso. 4 queixos, como cando pedides, a domicilio, Mira. cando vades a unha pizzería. Cantos queixos queredes? 4, 7. Neste 4 caso temos queixos. 4. Chip. Vamos Hola. alá, vamos a botar o queixiño. San Simón, non? Exacto. Hola. Tetilla, temos mozzarella e temos un queixiño de cabra, así. Ai, que rico Mira. de cabra tamén. Que queda moi ben na pizza. Queda moi ben por na certo. pizza. Sí, sí. Sí. Porque Non botei azul porque a min o azul faise un poquinho máis fuerte. Vale. Este gustame moito A min porque é máis gústame, floxiño. pero bueno. Sí, a min tamén, a ver, un pouquiño sí, pero se Sí, se usa sí. moito, parece moi forte para a Quer pizza. dicir, se na casa acostumas a ter moitos queixos, como me pasa a min, podes botar todos. O queixo que che guste. Si ter 23, botallos. Vamos van quedar alá, ben. mira, ahora Van quedar botamos- ben, en serio, Aí, A ver, 23 igual son moitos. Pero igual. Pero 7 sí, ou 8. tú tes 23 queixos na nevera. 23 non, pero cheguei a ter ao millor 12 ou 13, sí, Eres un bo queixeiro. Sí, sí. Home, na festa do queixo... que Compras. animalada, Imagina, na festa do queixo que é o que facemos. Entende? Mira, vamos sacar agora a lata do forno. E agora, é así, fais así. Encántame que lle chama a lata do forno á parte de baixo do forno. Sí, sí, a lata do forno. É a lata, é losto A que é. lata. Non sei, eu É que chamo- non perde calor nunca. Vale, E témolo eu chamo a bandexe. 250 grados. Vale. Mira como ferve. Sí, sí. Agora Non facemos lle así, meta la ras. E aí vai. Solo que hai un trozo, xa estar botando as mãos á cabeza. Hame un trozo. Cociña en directo, cañotas. Xa está, ves? Listo. Non pasa nada. Ábreme o Non pasa forno, nada. veña, que non me Sí, quero sí. queimar. Veña, veña, non te queimes, xa te queimaste fai pouco. Tempo, temperatura, Begoña. Sobre 250, 7-8 minutos, dependemos do forno aquí. E sempre arrimado a parte de arriba, porque a masa é finiña, vale? Vale. 7, Aí vai. 8 minutos sobre 250 graus, deixamos a Begoña, que agora non ten nada que facer. Si, vou picar unhas noces. Vale, vale. Veña, vou repartir cartiñas con Xulio Mato. A ver. Eu vou ir botando queixo, vale? Vale, ti vai botando queixo mentre eu reparto cartas, Veña, vale? pues Parece tira ben. para- Veña, Sí, vamos alá. perfecto. Hola, que tal? María, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Mira o que está facendo Julia, María? Mira o que está facendo Xulio, que está botando os queixos aí no leite na bechamel. Mira, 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 como se derrite eso. Sí, se empeza, Madre, Se empeza. qué Isto é rico, unha- qué rico. Que Unha rico, maravilla, que rico. Home, non sei se aí en Fene Que sodes, rico. sodes moi queixeiros ou non. Sí que somos, sí, sí. Somos de todo, hombre. Somos Vale, de vale. todo. Todo nos vai ben. Vale, vale, como debe ser, como debe ser. Cal é o teu queixo favorito? Cal é o que máis te gusta? Todos, todos. Todos. Joa, que maravilla. Se lo eche unha dura competidora, É que claro, os queixos están tan bons que se che gustan... Mira como empeza Mira, xa, mira mira. como espesa, mira como espesa. Hola. Bueno, que che parecen as receitas? Se tuveras que escoller unha, con cal quedabas? Pois non o sei. Non te podo decir agora porque non o sei. Xa, é duro, Ten que verdad? estar aí a ver. É unha pregunta complicada. Bueno, a ver se sabes a resposta da pregunta dos 50 euriños. Que 3 queixos utiliza Xulio Mato na súa receita? A ver, é moi fácil. Tetilla, San Simón e Azul Ulloa. Moi ben, ben, o sea, moi ben. que xa está, vamos a dar un aplauso, por favor. Vamos a dar un aplauso. É que é así. É así. Os 50 euriños, María, que van pa Fene. Pois moitas gracias, Moitas gracias. Nada, nada. Venga. Un biquiño grande. Chao, chao. O igualmente Biquiño. gracias. Chao, chao, chao. Hasta logo, a ti, a ti. Bueno, pues Xulio. mira como está isto xa. Douche un minuto e vou falar coa convidada ou... Vale. Isto o como qué? queiras, no, está, a ver. No, no. Eu creo que repos un poquinho antes de No, rencher, por así que favor, vai como falar queiras con ti, ela. Pero se mandas ti, quen é No, no. quen é o presentador? Como Quen é o queiras presentador de moda? Sí.
Este. Vamos para lá. Veña, imos falar co convidado da Voltas co Prato. Vamos para lá, veña. Vamos. A esa niña le gusta el pan y a ese niño le encanta el queso. A esa niña le gusta el pan y a ese niño le encanta el queso. Y por eso es que ella le dice que le Dame un latigazo, eh. Non, chapada, non. A ver, como estás? Eu estou ben. Sí. Como un tren. Como un tren. Ben. Como un tren sin rodas. Bueno, no. Como un tren quedaras ben aí, xa estaba. Como, xa quedaba ben. Como un tren sin rodas. Bueno, sei que che parecen as receitas, a ver. No, chulísimas. Sí. Sí. A ver, ti querías, Gústame, mo. ti querías cociñar con queixos e Claro. nós cumprimos un pouco así os teus desexos. Bueno, porque, claro, eu cando fajo pizza non lle boto así como lle botou Ah, ela. tantos queixos, a mellor. Claro. Botarlle só base de queixo e despois outras cousas, non? Sí, de tomate, claro. queixo e outras cousas, Outras claro. cousas, sí. Pois mira, xa tes unha idea boa. Queres vir comigo aí, botarlle un vistazo desde cerca antes de probar? Eu vou onde ti me mandas. Pois veña, vamos a dar un aplauso, que ven de Cabo de Cruz. Moi, vamos Home! alá. Onde son as traineras? Donde son as... É verdad, traídes un de ali, ponte aquí, ponte aquí. Sí, sí, que por certo, votanse na televisión de Galicia, eh? Home, as traineras, sempre, sí. É xente que anda a batea e ao rastro. Eses como traballan, E vai eh? remar, que non se dedican a Ese, eso. no, xa sei, eses traballan moito. Moito. E a seguir vendos na televisión de Galicia, apostaban por eles. É máis ben. Cañotas, mira. E a ver, Blanca. Xulio. Pan de allo. Hola. Vale, Sí, mira que boa ay, pinta, mira, doradiño, crocantito. Isto vai ser para mollar. Que boa pinta, Para ten. mollar ben, neste eh? queixo, mira, que ahora Moi vamos a ben. ir botando. A ver, Enche eso, aí o para, bolo. eso despaciño, Xulio, que hai que ver. Pero mira, mira Hola, que que cremiña. fervenza, mira que fervenza, Madrid. hola. E o pan, como é estanco, pois aguántanos moi ben o Mi Madrid. queixo. Señoras e señores, estamos vendo unha bexamel con queixo, unha fervenza de felicidade, unha fervenza de arzuanía, unha fervenza de... Como recende? Que tal de recende? queixos, ai. Isto é para poñer día de noche buena, Verdad. enchelos a todos. Isto é bueno, bueno, non lle claro, poñer para marisco tomar un ni viño nada. antes de cear ali no Hola. todos de pé, isto é unha maravilla. Que pasada. Botamos así uns ajetes que lle vai moi ben o allo, co queixo vai Moi moi ben ben. tamén, por eso o pan de allo, sabes? Espectacular, Xulio Mato. Imos co forno de Begoña Vázquez. Ábrelle o forno, veña, a Begoña. Xa tes Imos alá. feita, Ai, Begoña. Xa está lista. Ábrelle ti o forno, veña. Vamos A a marcha de televisión, pasou o tempo Non te rápido. queimes, que xa te queimastes aí atrás. Sí. Eu ando así, Que ben como che vi. ando así rápido. Atención Aí vai. ese tachán, atención ese tachán. Bueno. Arrímate pa Vamos diante. a meter Bueno, esto no que otra vez. espectáculo, eh. Ten pinta Que boa, auténtica maravilla. Que é estes roletes? Esos roletos son de... Son de cabra, carnita. de queixo de Ai, cabra. o de cabra. Bueno, a verdade é que as dúas receitas son maravillosas, así que pido un fortísimo aplauso para os cociñeiros do Voltas co Prato, que son uns artistas, son uns artistas. Mira, vamos a acompañar con arfolliñas. Con arfolliñas de albahaca, de alfábega. Alfábega, moi rico. Así. Ai, comer xente. E despois vamos a poñer un Bueno. pouquiño de aceite con... Gustan charnoces? A mí, Veña, con o que queixo. sexa rápido. eu como Imos probar, todos os imos días, probar. a mañán. Pois, aí vai, un pouquiño de noces, así Vai con probar queixo. isto, que teño que facer? Mollar un cacho Pero o pan é deste? moi aí. Eso non unha culler. Tens que probar un pouco de cada, Vale. Xa, pero a ver, home. Estás preparada? Veña. Coi o pan, un trociño Que de pan. tensión, que nervios. Aí vai. Vamos alá. Por certo, pregunta de concurso. De que é a salsa que preparou Begoña Vázquez? De que é? De tomate seco con tomate triturado. Moi ben, moi fácil, sinxelo, para Tomate toda a familia. seco con tomate de tomate triturado. seco con tomate triturado. De que é a salsa? De que é? De tomate seco e tomate triturado. Xa estaba concentrado. 664 483 419. Chamade a Voltas co Prato, xa están chamando. Vamos alá. Hola, que tal? Boa tarde. Hola. María Teresa, non? Sí, De ¿qué Ilixó. tal? Buenas tardes. Moi ben, pois por 50 euriños rapidamente, de que é a salsa que fai Begoña? De tomate de tomate seco con tomate triturado. Moi ben, aí está María Teresa, moi ben. Yo ninguna de las dos elegiría. Yo mojaba la pizza de Begoña en el queso de Julio Mato. Ben, está tope. Ai, un bico moi grande, moitísimas gracias por chamar, vale? Digo para vosotros, Veña. gracias. Chao, aí está María Teresa de Irixó. E agora a responsabilidade toda é de Blanca de Cabo de Cruz. Vamos alá. Puxeches cara de que está complicado. Non está complicadísimo. Ai, xa. Ai, É o que está fa. complicadísimo iso. Pois, É o que máis te gusta. vouche facer a pregunta. Está rico, verdad?
Está todo. Vale, pois vouche fazer a pregunta. Blanca de Cabo de Cruz, donde son as traíñas, donde a xente traballa, noite e día. Vamos alá. Quen gaña o a voltas co prato do día de A hoxe? mí gustoume moito isto. Don Xulio Mato! Aí está! Con esa fervenza de bechamel de queixos. Bueno, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade. Ahora, Galega, vémonos mañán con máis receitas, como sempre, no voltas co prato. Chao! La queso, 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 la queso,